Bueno, boas tardes, é a sexta edición, o sexto programa de Celtas sen Filtros. Sabedes que tivemos anteriormente pois a Tuco Cerviño, tivemos a Tono Correa Corredoira, tivemos a Isabel Risco, tivemos tamén a ciclista Eva Castro e a semana pasada estivo aquí a Mar López, da directiva do Consello de Agal, falando do tema da lingua de Galicia, dado que este mes, o día 23, hai unha manifestación, unha gran concentración en Santiago, coincidindo co día de Rosalía, reivindicando outro estatus para o idioma galego. E hoxe, seguindo un pouco con persoas variadas, diversas, dedicadas a diferentes cousas, pois traemos a outro fenómeno. Todos os que viñeron antes eran fenómenos, cada un no seu campo, e hoxe temos outro. Neste caso, é un fenómeno da danza. Non o digo porque me leve ben con él, nin porque o coñeza, nin nada deso, sino que non o digo eu solo, o di o resto da xente. Unha persona que gana, por exemplo, un premio Max ao mellor intérprete masculino, desde logo non pode ser un torcebotas, non? Ten que ter algo. Entonces, eso por un lado. Chámase Iván Villar, é coñecido agora, uns tempos pa aquí, moito tamén porque está en un grupo de moitísimo prestixio en Galiza, fora de Galiza, que é Nova Galega de Danza. Vámonos poñer agora a conversar un pouco de cousas por aí que vayan xurdindo, pero o primeiro é darlle as boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Entón, vamos un pouco a falar da persoa, e depois falamos de outras cousas, relacionadas un pouco con estas cousas ás que te dedicas. Ti eres natural de Brens, en C. En C. C, que decides falar de C. Consello de C. Eso mesmo. Bueno. Polo que eu teño lido por aí, é un pouco que me tes contado, ti te iniciache na danza tradicional, non? Sí, eu comecei na danza tradicional, en Brens mismo, na aldea, cando aí polos anos 80, cando esos mestres empezaban a ir polo rural e collían as pequenas asociacións que se formaban veciñais e traían un mestre para dar clases de baile. Había o baile ou o fútbol. Claro. Entonces, era o que fuga. Tienes todo baile. É unha cousa curiosa, claro. máis na aldea que o fútbol tira tanto, non? Sí, pero eso moitas veces é unha lección que tes aí de pequeno, e o fútbol nunca me... Aparte que era bastante malo. Eso fai tamén que te guste, que como menos, non? Bueno, no fútbol xa sabes que practican millóns, pero os que destacan son unha minoría moi pequeniña, non? Claro, entonces, é así. E despois, aparte deso, tuvo unha continuidade, supoño, fixe seguindo con... Sí, o sea, realmente non parei nunca, pois empecé, debía ter eu, tiña 6 anos, lembro, sempre estaba en primeiro de GB, 6 anos. De feito, ensayábamos na clase onde iba ao colexio, se preparaban as sillas tal, e aí se ensayaba que era na propia aldea, ali facíamos párvulos e despois tiñamos primeiro e segundo EGB na propia aldea, e despois aquí ibas a hacer o colegio, non? Que eso me parecía maravilloso, porque estábamos todos os nenos daqui da aldea. Entonces aí foi onde empezamos, e eu empecé con 5 anos, hasta, continuei na agrupación hasta os 20 e pico, hasta a viñera para a Coruña, porque despois fiz unha prova de acceso para o Río de Viana, me colleron, entón xa non parei nunca, realmente, ata agora, sigo en activo e... No Río de Viana, seguro que viaxaches moitísimo por aí adiante, non? Sí. Porque aquel ballet era un ballet que tiña un carácter internacional importante. Importante, unha acollida brutal, aparte de Latinoamérica era, eu así que recorde, eu estuve en Nova York, estuve en Frankfurt, Roma, Londres, Lorient, íbamos un ano e outro tamén, Bruselas, recorremos toda Europa. Eu, Latinoamérica, non cheguei a viaxar porque, nos últimos anos, eu entrei no 96, estuve ata o CERRE, que creo que foi no 2004, se mal non recordo, por aí 2005. Pode ser, non por aí, máis ou menos, 2004-2005. E, collemos unha época que non se viaxaba tanto a Latinoamérica, pero xusto a década anterior, pois facían gira a Montevideo, Uruguai... Sí, a mí tamén contado Suso, que é un amigo en común que temos, incluso somos socios. Claro, el colleu. E seguramente el colleu todos eses, e aí o conociche seguramente a Suso. Eu a Suso, mira... Estamos falando de Jesús Rodríguez Arias, así que
iluminador, de todo un pouco, fai un pouco de productor, excelente profesor. Sí, sobre todo eso. Sobre todo eso. Bueno, e iso, un pouco eu conocinte a ti a través de Suso, pero claro, ti a Suso conocerlo a través do Rei de Viana, porque él traballaba no Rei de Viana. Sí, pero xa antes o coñecía. Que todo ven de esa escola onde empezamos ca agrupación. O mestre que tiñamos era Ricardo Rey Silva, que ahora mismo é mestre no colectivo da Grande Obra de Rocha, en Coruña. Ele era de Boiro e ele estaba no Rei de Viana, era moi amigo de Suso. Entón, ele era o noso mestre, cando facíamos os festivais, nos viña a iluminar, a botar unha mantal, era Suso. Entón, eu a Suso coñecino, eu era un chaval, o mellor tiña 12 anos, cando conocía a Suso. Suso era outro chaval, pero bueno, un chaval máis maior. Sí. Pois e despois, claro, o do Rei de Viana despois eso xa clausurouse, desapareceu, e claro, despois pasache, polo que eu sei, pasache tamén a facer algún tipo de espectáculo co centro coreográfico. O primeiro que se fixo, o sea, pechou o Ballet Galego Rei de Viana, e sí, eso foi un punto tamén de inflexión, porque, claro, eu nunca fixera danza contemporánea, e desde, pois, me presentei a esa audición para o centro, eu quería seguir bailando, fechou o Rei de Viana, e dixen, pois mira, vamos a presentar a audición, hai que seguir, e iba con idea de que non iba a sair nada, pero para adiante, e resulta que me colleron, puden bailar folclore, que non iba a haber nese espectáculo, ao final sí que hubo folclore, e descubrín, pois aí Marusa Salas me descubriu un mundo, que era o mundo da danza contemporánea, que lle vin, de repente, dixen, bueno, abriu outro campo. Entón, a raíz de aí, xa despois me chamaron para a Nova Galega, pero xa tiña en mente que quería estudiar contemporáneo. Me fui ao Conservatorio de Lugo, me matriculei, e me saquei xa máis de maior, pois me saquei o grau profesional de contemporáneo, porque creía que o necesitaba. Agora vai por esta rama e o folclore xa estaba aí, e na que sempre sigues. Aí tiveches unha fase que montaras con un trío ao principio, depois erades 4, creo que era o grupo Entre Caixas. Entre Caixas, sí. E facemos siguen por aí, como eran Alba e... Mira, Albita sigue, Alba Vázquez, Nova Galega, sigue en Nova Galega. Sí, creo que teño visto por aí fotos. Sí, algo que pasa que Alba, bueno, tuvo un parón ahora de 2 anos e tal, porque, bueno, fui mamá, entón requiere parar e ahora está pois a tope outra vez e xa pronto volveremos a ver os escenarios porque estamos con eso. E Laura, estiven con ela este verán, Laura García Vera Valiente, que, bueno, todos viñamos do Rei de Viana e se nos quedamos sin traballo e tal, pois decidimos montar este cuarteto e Luis María Castiñeira, que sigo tendo unha boa relación, de feito, me botou a man con clases e todo, pois me axuda. Sigo tendo moi boa relación, Alba, como se fora miña irmá, eu son o padriño do seu fillo, o sea, que dá na casa. Sí, eu quedoume pena porque non nas volvín a ver, e a verdade que... E Laura está en Málaga. Claro, pois eran non morreron, joder, pero bueno, que falo en pasado, porque cando os trataba... Sí, porque foi unha época maravillosa. Sí, eran moi riquiñas aquelas chavalas, e a verdade é que o grupo era precioso, aquelo, Seguimos facendo cousiñas, Sí, porque, mira, estivemos aí atrás, nos chamou Nelson Quinteiro para un... outro que se enganchou dentro un pouquinho, pero sí, porque con Nelson non parei de traballar tampouco dende... A Nelson coñecino unha vez cando estaba en Oleiros, en Concelleiro, porque chegou por ali a ofrecerme unha serie de cousas. Colléramos o que foi o primeiro festival de cabaret que se fixo en Galicia. Se fixera con Nelson e estando eu, te acordas? A partir de aí foron xurdindo unha cousa detrás de outra. E Nelson non parou nunca tamén e sempre me chamou para unhas cousas, para outras tal, seguimos traballando desde danza contra danza, que fixéramos aquilo, el non para, fai unhas campañas brutales, está sempre traballando. Sí, e aquí nos chamou pois para, pois agora, que foi antes das Navidades, e volvemos a retomar, bailamos 4 pezas, non, 3 pezas. Que levamos e tal, simplemente que Luís non estaba, se xa me dixo que conte con él, porque si quer seguir bailando, igual non tanto, porque ahora éramos un poquinho máis maiores, foi aí 20 anos, casi. Claro. Bueno, mira unha cousa, e despois, claro, enganchache coa Nova Galega de Danza. A Nova Galega de Danza foi unha revolución despois do Rei de Viana. Sí. Foi unha revolución absoluta. Vamos, eu creo que está aí, leva 20 anos, a compañía, un pouco hai que falar, que xa non sepa. Claro.
Claro, fui a compañía máis grande que hai en Galicia, pero hai que aparte... como compañía, non agrupación... Sí. Pero aparte, claro, supuxo desde o punto de vista, eu non son un especialista destas cousas, non teño idea, pero incluso desde o punto de vista do plantexamento artístico, creo que foi unha revolución. Sí. Foi como modernizar... Inicialmente, o que quixeron facer foi o que se fixo na música nos anos 90, que na danza non se fixo. Sí. Pero o Gueto, as bandas que collían o folk e lle daban unha volta, daban unha volta, funcionaban con jazz, daban outro aire. E Jaime e Vicente, Pablo Díaz e Vicente Colomer, na primeira época de Nova Galega, ahora Vicente non está, non? Estuvo os primeiros 10 anos e ele retirouse. Está en Santiago, está con outro cambio de sector. Continuou Jaime, entón hai como dúas etapas aí en Nova Galega. A etapa de dúo de directores, diríamos, que é a idea inicial, que é o que che estou comentando, que quixeron facer algo como se fixo na música nos 90. Evolucionar un poquinho, darle puntos contemporáneos a movimientos de fusionar. Eso sí que era fusión pura e dura, porque sí que os movimentos estaban fusionando, non era, nos temos espectáculos que é tradicional, a parte tradicional e a parte contemporánea. Fora un fito importantísimo cando fora a Expo aquela mundial de Pekín. Non sei se te acordas. Estuveramos en Xangai. En Pekín estiveron eles dous antes. Igual digo Pekín e era Xangai. Sí, era Xangai. Que ademais foran músicos importantes tamén, acompañando en directo. Sí, claro, nos tiñamos, con a banda de Nova Galega, se te posas a mirar nombres aí, estaba Miguel Peixas, batería do Copón. Xosé Luis Romero. Sí, que estaba hoxe aí comando algo aí. Estaba ahora aí tal cual, que está arrasando. Xavier Díaz cantando. Pero incluso, me parece lembrar que incluso había xente de Treixadura tamén, por ali. Sí, cando Xavier, se empezaba a ter, sabes, non podía vir sempre, tiña máis cousas e tal. Pois aí viñera Toño. Toño amigo noso. Toño que vino. Toño amigo noso. Vino pois mira, foi a Zamora a actuar ca banda de Falcatruelos de Monterroso por medio da Rede Gaita, dos mestres da Rede Gaita e tal, fomos a actuar alá. E justo estaba Treixadura, e dixo, hostia, haber estado Toño por aí e tal, e ali estaba, estamos falando un rato. Toño e Cris, temos moita confianza con eles. Moi ben. E pois Cris igual tamén, que viña lo vías a Xangai. Sí, que eu vin vídeos e estaba el por aí. Sí, porque é un documental que está en YouTube, que se fixera un documental, creo que este de 15 minutos ou algo así, que conta un poquinho a viaxe toda, máis ben dentro da Expo, esas actuacións que tiveramos. A chuvia, cando chovía, que sabía ali. Unhas caras no documental, tivemos un volumen de traballo bestia. Unha humedad moi alta, dormíamos pouco, traballábamos moito, comíamos claro, casi non comíamos grasa. Nos demos conta, pasaron os días que estábamos como locos buscando cousas con grasa. De feito, nos comemos un pato e acabamos pelando. O pato pelamos. Todo o mundo se comía a piel, porque o que querían era grasa, non nada de eso. Grasa. Porque o que comíamos era casi todo un pouco de hidratos e verdura, todo. E co volumen de... Se te esforzo. Teníamos 3 bolos a veces por día, tal. Esa humedad, me acordo Alba, perdera 5 kilos no viaxe. Xa a pobre xa era delgadinha, imagínate. Ser un minchín aí, se non é nada, e tamén recuperarlos. Fora duro, pero bueno. Pero mira unha cousa, eu lembro unha vez que eu fora a Narón, con Suso, que creo que fixeron a iluminación, e ti estabas bailando flamenco. Sí, pero ese outro proxecto, esa outra. Porque claro, é unha cousa que a mí me sorprendera moito. Dixeron Suso, vamos a la que teño que iluminar ali, vamos non sei que tal. Que chegou ali, Rosas negras. Me encontro con un espectáculo de flamenco onde bailabades flamenco puro e duro. O sea, era Ángel Contreras, Beatriz Gamborino, Alba Vázquez e eu bailábamos os cantos. Sodes, ti, bueno, neste caso ti, pero eres digamos, un bailarín versátil de todo, das a todo. A ver, no seu momento era a leche nese aspecto, me refiro, porque tiñas pois 3, 4 disciplinas que podías defender, entonces era bomba. Os indios bailaríns controlaban todo. Os indios bailarín ten que ser multidisciplinar, antes non era tan habitual. E eu fui todo, vindo, nesa época, cando te conocía a ti, na Cidade de Entre Caixas,
levaba pouquinho empezando a bailar flamenco e tal e cual. Que pasa? A mí parece Que en 3 anos, bestial aquel. porque metemos, no, bueno, aí cando viste eso xa levaba 4 anos ou así, e unha carga de ensaios todos os días e tal, entonces o nivel xa era... A mí non me decides que sodes, eu que sei, de Sevilla ou de por aí, e non sei quen sodes, e mo creo perfectamente. E aí estábamos facendo ciclos, en Madrid, Alba eu, estábamos estudiando lá, flamenco. Sí. Entón, bueno, sabía o nivel, si estaba moi bo nivel, claro. Aí era... E empezou todo, pois, porque tiña unha academia ao lado da casa, que tía zapatear e me pasei por aí, que la vea, e estaba Jesús, que era profesor no de Viana tamén, de Valencia, su represa. Que che iba a decir? Pero Iván dalle a música tamén, porque aparte do tema do baile, ao mellor hai xente, os conocidos sí que o saben, pero hai outra xente que igual menos, non? Que simplemente van aos espectáculos da Nova Galega, tal, aí van, pero Iván tocou o baixo nun grupo que se chamaba Long and Lost. De Long and Lost. Despois ese grupo reconvertiuse a Alba Rusa, me parece. E despois desfíxose a Alba Rusa, pero agora andas con outro proxecto. Pois estamos montando un proxecto, pois mira, Alba Rusa desfíxose hai agora 9 medio, máis ou menos. A ver, desfíxose a banda en sí, os componentes do grupo seguimos ensaiando no mesmo local, simplemente que temos dúas bandas, moi boa relación, somos moi amigos, Nacho, Lariño, Gonzalo. E nós o que fixemos é montar unha banda, un pouco, bueno, un rapaz que se chama Fran, guitarrista, moi amigo de Suso tamén, está todo relacionado. E un batería que conocemos agora, usamos un anuncio, e por medio de outro amigo tamén que nos recomendou, que se chama Gonzalo tamén, e empezamos a xerar un proxecto de versións, sin máis non queremos florituras, nin ponernos a investigar e tal. Pero o que estamos facendo son cambiar as letras totalmente e cantando en galego e dándolle un punto distinto. O sea, a temática vai a ser outra, pero van a ser totalmente reconocibles e os temas vamos, van a ser clásicos do rock, pero galeguizados. E do metal, diríamos, un pouco tamén, que os temas metaleiros, que lo vai. Pode haber temas de Metallica, como temas de Foo Fighters, como temas de Judas Priest, Break It Low, míticos, de Motorhead, bueno, desa onda, AC/DC. Sí. Pero co toque de letras adaptadas en galego. Bueno, pois é unha aportación moi interesante. O nome do grupo, aproveita que así faz publicidade, o grupo nunca se sabe. Claro, de momento ainda non estrenamos, pero o grupo chamase Plan B. O sea, que cando sales Plan B por aí... o grupo de Iván. O grupo de Iván. Bueno, pois moi ben. Que che iba a dicir? E ahora estás con un espectáculo da Nova Galega de Danza. Sí, bueno, ahora estamos con 4 espectáculos. Como 4? Sí. Ahora mismo funcionando, Nova Galega? Sí. Bueno, pero quero dicir, estreáchedes un hai pouco, non? Sí, pero os meses antes acabamos de estrear o outro. Claro. Porque Berro foi o 20 aniversario e despois a Bendique, que é o que falou, que ademais é un espectáculo basado nunha historia moi interesante. Sí. Contanos aí un pouco. Pois mira, isto, bueno, Jaime investigando un poquinho en Ferrol nos archivos, viu, bueno, estuve lendo sobre a construcción do dique de Campana de Ferrol, e, bueno, interesou e tal, se puso a leer, e viu que foi a obra de ingeniería, pois, do século pasado, foi a obra de ingeniería europea máis grande que se fixo. Entonces, bueno, aí, vendo traballadores que estaban e tal, descubriu que había unhas 200 mulleres que morreron unha salvajada de kilos de escombro nas súas cabezas, os seus cestos e cargando pedra, vaciaron o dique, básicamente. E esos foron 200 mulleres, entón empezou a tirar de aí de ver quenes eran esas mulleres, cal foi o seu traballo, cal era o seu traballo, pois parece que os homens picaban e elas carresaban directamente. E pois botaban contas, bueno, salían cálculos do que transportara, cantas, non sei, agora igual che digo unha animalada, pero ponlle que igual 200 toneladas, ou así, cada unha das mulleres. Non sei, igual te están dicindo algo, pero moitísimo. En calquera caso, sí. Moitísimo. E kilómetros non sei cantos tamén, porque era... Foi moito tempo e carresando. Entón, Jaime dixo, isto hai que presentarlo. Claro. Gustou a idea, viu a Clara, pero dixo que isto ten que salir de mulleres. Entón, bueno, se puso en contacto con Marta Pazos, que Jaime xa quería traballar con ela desde esa había tempo, porque, bueno, a min tamén me gusta moito o seu traballo, a fotografía que temos nas súas obras, e Marta cediu e pareceu un planazo. No, a historia é tremenda,
e será unha peza moi potente, pero moi potente. Dentro que a marca Pazos, e co sello, ese colorido, esa e a dramaturxia vai toda a súa man, e son 7 chicas en escena que teñen un poderío e unha energía que transmiten brutal. A ver se podes ir a ver. Intentarei, claro. Esta vez non puido ser, no, pero non pasa nada. moi apretado. Claro, que iremos. Pero, de todas maneiras, bueno, digo, e bueno, depois os outros espectáculos, o de Berro tamén, que ese sí que o vira, xa. E que che iba a decir? Ti sigues, ahora mismo acabas de chegar, hai un ratiño, de Monterroso. Sí. Porque estás ali dando clases. E das clases, ti sigues coa labor docente, de todas maneiras, non? Sí. Sigues igual dando clases. Sigo dando clases, unha porque me gusta, don tantas clases porque é necesario. Directamente é complicado vivir da danza solo digo, os escenarios e non é nada seguro. Sobre todo neste país, claro, é complicado. Claro, e a mí me gusta ter unha seguridade aí, bueno, como a todo mundo, entón, se queres ter unha seguridade, pues tens que estar dando clases, porque non cobras por bolo, e a veces hai bolos, a veces non. Claro. E a veces estás ben e outras veces estás fastidiado e non podes actuar. No, e os anos pasan tamén, supoño que non pode estar a ese nivel toda a vida. No, claro. E ten que ter salidas. Ten que ter un apoio aí, claro. De todas maneiras, que che iba a dicir? Porque antes falábamos, aí tomando un café, falábamos do tema de que aquí hai talento, aquí hai iniciativas, hai, como che diría eu, hai creatividade, pero que falta industria, non? Falta, digamos, que o respaldo económico. Talento, iniciativa e cantidade, hai as verdades. O que pasa é que falta ter unha boa dotación empresarial, que haxa empresa directamente, porque ao final todo parte de microempresas, sabemos de así, que moitas veces non son nin empresas e que nos temos que buscar a vida con, pois, asociándose, generando grupos, pero non é unha empresa sólida, non é... E o impulso, claro, eu falo así, polo que se me ven á cabeza, non? O impulso, por exemplo, porque hai, como por exemplo Nova Galega de Danza, por poñer un exemplo, pero en outros campos, outro tipo de propostas, non? De nivel cultural, de tipo cultural, e que eu creo que moitas veces as institucións deberían de ver eso, non? Tamén como unha imaxe de marca de Galicia, non? Para exportar fora, facilitar que eso saia fora, non só no país. E como industria, claro. Non industria que traemos beneficios. Claro. Non estamos invertindo en algo que ese carto se vai e... Sí, para que non se vexa como un gasto, sino como un investimento. Claro, é un investimento, todo eso así, e a cultura, o sea, é necesario, evidentemente, hai que poñer para a cultura, porque a cultura ten que estar aí, pero pode vir de volta, e debe vir de volta, porque todos estaremos máis tranquilos, diríamos, porque ao final eso se vai alimentando a sí mismo, e ahora mismo penso que estamos nun momento que debería haber algo, non? Ti non percibes algo, por exemplo, na música, moitas veces o falamos, así a nivel de barra de bar e todo isto, digamos que o fenómeno das tanxugueiras e outros que viñeron detrás das tanxugueiras, xa previamente houbera, eso que decías ti, de Berrugueto, desa adaptación, esa modernidade, non? Sí, esas bandas dos 90. Pero que agora todos os que beben da tradición, mogollón de grupos que están tendo éxito aquí e fora, falábamos eso, das tanxugueiras, pero podemos falar de os de Lingures, as fillas de Casandra, temos Mondra, temos Amalia Meixeiras, xente nova, que está triunfando. Na danza non se está dando esa digamos que esa revolución, por decirlo de alguma maneira. Cal é o estado da danza agora? A ver, a danza por xeral sempre vai como un poquinho máis lenta, non? En xeral. E creo que leva pasando desde siglos. Tamén é diferente, se traballa de outra forma, bueno, é distinto. Pero sí que está de un movimento. Mira, tes aí compañías, Francieira, por exemplo. Francieira é unha compañía grande, que parte do tradicional, dándole tamén un punto contemporáneo, e que está tendo unha acollida do copón, e foi un boom que saiu aí, e que saiu un poquinho antes do que fora as tanxugueiras, por exemplo, e tal. Entón, sí que hai. Que pasa? Que non é a mesma cantidade. E non hai tamén a percepción, por exemplo, de que encontrar, non? Non che dá a impresión de que como que a danza está mentalmente xa un pouco delimitada para
teatros, sitios así, ao mellor non debería dar un salto a outro tipo de escenarios. Sí, a ver, se está dando, por exemplo, as campañas de verán, primavera, verán e tal, cada vez hai máis danza de rúa. Sí, non? Me parece maravilloso. Sí, sí, sí. O sea, porque é unha forma de acercar a danza á xente. Non que a xente se teña que mover para ir ao teatro e tal, porque o mellor, pois, xente vai e outra, pois, non me movo. Claro. Pero se tes aí, pasa un rato pola tarde, festivales de rúa enteiros. Pois nós, Colin con Leira, por exemplo, que é un espectáculo que é para teatro, pero en rúa funciona moi ben, moi ben. Pois nos recorremos toda España, Portugal, Galicia, pois creo que non quedou ayuntamiento sin que estuéramos. Sí, non? Claro. A mellor habría que ese tipo de planteamientos, sí. E hai proxectos como o proxecto Escora, da Diputación, que é moi interesante, están levando a danza rural en espacios que son espacios que non son habituales para a danza, e levando danza contemporánea. Sabes, sí que hai folclore tamén, pero levando danza contemporánea ao rural e facendo cursos no rural tamén de danza contemporánea para, pois, desde os abuelos, as nais, os fillos, e me parece o sea, unha iniciativa moi boa porque é unha forma de achegar, pois que o mellor despois se preocupen de ver algo de danza e diga, pois mira, de danza contemporánea, que gustoume, tal, ou simplemente movínme, porque é un movimento diferente. Claro. E sí, pois agradece. Sí. Bueno. Hai proxectos interesantes, Depois, ti tamén, aparte eres coreógrafo tamén. Sí. Sí, sempre algún tipo de traballo dese xa fixeche de como coreógrafo? A ver, eu colaboro con Jaime no Galega de Danza, as montaxes que fai, despois traballamos con Óscar Cobos tamén, como axudante de dirección, a dirección escénica levou a Jaime, e eu llevo unha man con todo eso, e aparte, pois, si, coreografío, entre caixas coreografío e todo, para os traballos con Nelson. A pregunta vai un pouco, claro, no sentido de que o día que ao mellor deixes de actuar aí a tope co rollo da danza, en espectáculos potentes destes, que ao mellor teñas tamén outras vías. Sí, estamos xa con eso. De feito, pois, bueno, ainda non está cerrado, pero nos iremos fora agora tamén a montar unhas pezas e tal, estamos aí con varias cousas. Ti, de alguma maneira, a canto suele un bailarín estar a pleno nivel? Eu estou moi por riba, eu non me imagino que tengo 45 anos e estou bailando ainda a nivel sorprendente, a nivel potente, porque son espectáculos que levan... Ti xa eres maior, eres maior, sí. Anciano, diríamos. Anciano da danza. Para estar riba un pouco, sí. Por eso, que eso ten unhas limitacións no tempo. Sí, claro. Sí, eu estuve aos 40, por exemplo, estuve aí uns 41, estuve a punto de deixalo directamente xa, porque dúas hernias discales que me deixaron un ano zapateado. Eu tuve que operar, eu fui a Madrid, me operei, estuve un ano parado. Sí, a ver, teño os dolores que non os iba a ter igual. Vou acabar aquí a charla falando. Porque eu padezo do mismo. Pois, cuidado. Porque a mí, o sea, me cambiou. Estou bailando, non me podía mover. Claro. Se me dormían as mans, se me dormían os pés, era, xa dixe nada. O sea, non podía ni para calquera outro traballo. No, que eu sei como son esas cousas, son moi fastidiadas, eso te inutiliza completamente. Entón, eu aí tuve ese parón e tal, pero fui a operarme e como... Ai, eu fresco. De feito, é que eu non me noto que me agoto. A ver, o que noto son as recuperacións. Claro. Non é o feito de, que me agoto máis durante a función. Sí, que teño unha función e tardou 3 días en recuperar bien, 3-4 días. Sabes, para estar ben. Porque cando che deron o premio Max, ao mellor... Aí estaba fastidiado da espalda. Pois aí era co espectáculo de Leira, non? Con Leira, sí. Claro, ganar un premio dese nivel, que ao final é un reconhecemento a nivel de todo o Estado, non? Sí. É casi como un Goya extrapolado ao cine ou como unha cousa. Sí. Pero digamos que para este outro apartado de espectáculo que non é o audiovisual propiamente, senón é outro. E iso repercutiu positivamente tanto no grupo, en Nova Galega, como en ti mismo, desde o punto de vista ao mellor de que vos dera máis visibilidade, incluso ao mellor máis contratos ou... Non, máis visibilidade sí, porque claro,
Realmente... E a mellor valoración tamén por parte do público, sí, non? Sí, e a nivel personal tamén, e por parte de compañeiros de gremio e eso, creo que tamén. Claro. Sí, se ve de outra forma. Claro, o sea, como... xa dice, hostia, carallo, este es... Claro, e aparte que eu penso que a xente que o viviu, sabes, que o viviu como se fora deles. Claro. Porque eu penso nunha asociación, me deron por folclore, e Bueno, cuántos bailadores non hai, bailadoras que saliron claro, dunha asociación e que están aí claro. e tal. Entonces é como, eu creo que premia un pouco de todo, non? Eso remove un pouco o rollo de sentir orgullo do propio, non? Claro, Tamén. estaba en Bilbao levantando un premio para o folclore galego. Claro, é como cando triunfaron estas rapazas, estas tres de tan xuleiras, eu creo que moitas da música tradicional, moita xente da música tradicional tamén se alegrou, porque de alguna maneira... Pero estábamos aí todos, no televisor e vendo... Estou vendo unha revolución tamén, non sei se é unha percepción miña, pero eu estou notando, de xente moza con todo este tema das foliadas. Cada día hai máis foliadas. Pois mira, onde fixe unha entrevista para un tema da Radio Galega, e justo falábamos eso. Está, o sea, é unha maravilla, porque se volve o ocio, o sea, o folclore xa non está en espacios, diríamos, pechados para eso. Festival, actuacións ou levas en teatro, que sei o tal. No, é lúdico, é para disfrutar, para coñecerse, para ligar, para tomar algo, para falar, bailar, tocar, cantar. Entonces me parece, e aparte eso, el compartir, levar a riqueza, facer que eso evolucione, porque ao final pasa como pasaba, se vai enriquecendo, se van enriquecendo a outros, e a forma de bailar esta e aquela. Incluso hai foliadas multitudinarias, o sea, que vas aí a Fonsagrada e montan unha que é o pon. E en Coruña, Donai organiza foliadas. Sí, aquí hai unhas rapaciñas que son as do colectivo este de Pesquedellas, que tamén montan os xogos florais, pero que son rapazas que saíron de aí, e que beben dese mundo todo. Claro, e sempre rematan os xogos florais, que fan aí un rollo de poesía, fan unhas actuacións, fan tal, e rematan sempre con unhas foliadas, non? Aí por aí abaixo, por as tabernas, moita xente, pero moita xente nova. Moita xente nova, que é o que máis me gusta, porque ves a rapazada, como disfrutan, como viven, e iso vai a quedar aí. Unha vez fomos a la Santa Margarita, porque, claro, tocaban ou cantaban estos do Orfeón, os de Toño. Sí. Treixadura. Treixadura, sí. Que non deixa de ser un Orfeón clásico, onde vai moita xente maior tamén, pero ali diante xuntouse unha marabunta de peña de chavales a bailar, que é unha maravilla, porque non sei, é como se se charrira, non sei, e é espontáneo, e dá vida, o sea, ves que isto está vivo, e que apunta, está vivo e verde. Sí, porque hai moitos anos, bueno, había os clásicos gaiteiros que tocaban as alboradas, e catro que facían danza, pero que hoxe parece como se isto xa rompera. Explotou, rompío, e non dá arranco a bailar. E uns bailan mellor e outros non tal, pero todo o mundo baila. E esa sensación de modernidade que teño agora, mira a Rodrigo Cuevas, por exemplo, que o siguen un montón de xente moza, ou rollos así, dice, aquí temos a Mondra, por exemplo, a tradición de repente pasou a ser o máis moderno. Sí. De repente, deu a volta. É alucinante. Deu a volta e ao final se volviu moda, e eso evidentemente. Ti vas a moitas foliadas. Pois bon, a menos das que... Agora máis non iría máis, pero pouco salo, realmente, pouco salo. Pero alguna, mira, foi alguna de Donaire, de feito, cando estuvo aquí Sharon e tal, levamos alguna foliada de Donaire, estuve indo. No verán tamén foi alguna que se facía no Relámpago ali... Sí, alá arriba en Elviña, sí. Foi un par delas tamén, pero máis, tamén me cada mellor o verán que o inverno, porque o inverno entre traballo e que o corpo que ten que descansar, pois... Bueno, é que dixete antes que tiñades aí uns proxectos ou algo con tamén algo máis co de Entre Caixas, non? Decías. Sí, de Entre Caixas dicen, bueno, que actuáramos aí un pouco aí con Nelson Quinteiro e estamos traballando, teño ahora a Ricardo Fernández Louro, que tamén é bailarín de Nova Galega, bailador, e que vai a traballar con nós tamén, Ariadna Vázquez, que foi unha alumna miña de Monterroso, que despois foi ao conservatorio, que vina desde pequechiña, era moi noviña. Foi ao conservatorio en Lugo, rematou, se ven para a Coruña,
e a teño na compañera que vive en Santiago, está con máis proxectos, pero ven tamén con Entre Caixas tal, e temos aí Alba. Entón, estamos tratando de actualizar todo eso que tiñamos, actualizarlo musicalmente tamén, e continuar un pouquiño con esa historia que fixamos cando fixamos miniaturas, pero darlle outro aire, seguir traballando neso. Realmente eu vexo como que é un proxecto inacabado que me gustaría hilar máis, e como é algo que facemos nós por gusto. A verdade que quedaba moi ben, eu acordo de alguna actuación aquela que se fixera no Jofre, non sei se lembras, alguna con música en directo tamén, que levaran o Pablo Díaz o Olga Gil, Pablo Díaz, Fernando, Alex Fente o acordeón. Sí, a verdade que estaba moi chulo. Con Dani López tamén actuaron, Dani López era todo, Moleiros. Sí, era aquí de Betanzos, con Dani López, sí. Sí. Pois Dani López agora está metido máis no tema do audiovisual. Sí, polo que seguín así e tal. Pediña pista bastante dende aquela, verdad? Sí. Pero así un día mirando tal... Está facendo cousas que os saiba, cousas bastante interesantes. Desde facer filmacións de operacións, de operacións médicas, mismo fixo deste médico famoso, Rivas, en directo, destas retransmitidas en directo por internet. Fai moito, creo que facía tamén moito son para producións importantes de cine. Está moi volcado con todo ese tema, non? Sí, la apasionaba a parte. Sí. Unha pena porque se perdeu un gran músico tamén. Perdeuse un gran músico. Pero bueno, a vida é a cada uno lo leva. Claro, e todos os camiños ao final, hai momentos que se cruzan, vivimos nun país moi pequeniño que ao final casi parece que todo está entrelazado, non? E ao final acabas coincidindo con uns ou con outros porque é un país pequeno, pero bueno, tamén sendo tan familiar tamén ten a súa cousa positiva, non? Eu creo que ten moito positivo. Ten moito positivo. Pero bueno, é así, é nada. E así supoño que Nova Galega de Danza agora está con todo isto, explotando todo isto que ten aí. Sí, claro, agora non está pensando de momento en outros proxectos ainda. Sí, pensando, sí, Jaime non para nunca de pensar. Entón sempre, o que pasa que claro, só os posposa 2 anos vista, pero bueno, se están falando cousas para máis adiante. Que pasa? Ahora mesmo temos 3, 4, temos Credo, que é un espectáculo de calle, de rúa, de media hora, que está impresionante, se movió moi pouco, a ver se este verán se pode mover cantos máis concellos mellor, porque é unha lástima, un espectáculo que vai a funcionar moi ben, é precioso, moi cañero, e eu estou deseando que se mova máis. Eu non bailo nese espectáculo, e despois temos Dique, que se ten que mover, que agora se van para Manresa ahora en marzo, e temos Berro, que tamén se está movendo, e Leira, que aquí xa está moi trillado, porque se moviu bastante por Galicia e tal, pero temos que sacarlo fora, porque nos presentamos Leira e os 2 meses nos encerraron a todos, porque foi a pandemia. Claro, sí. Entón, non se volviu a actuar, nós non volvemos a salir ao estranxeiro desde a pandemia. Entón, claro, nos viñamos que facer, fixéramos Roma, estuvéramos en Berlín, estuvéramos en, que máis, Londres, quando fomos México, estuvéramos, Perú, estuvemos en Bogotá, o sea, estuvemos movendo moito e de repente todo se parou polo COVID e non se volvió a retomar. Eu confío en que este ano se poda facer unha gira con Leira, unha gira polo estranxeiro. Agora está desactuando moito neste momento xa. Outro día estivese de saída con Colón con 3. Sí, e se están, salen cousas, pero debería salir máis, O primeiro semestre non está sendo nada bo, confío en que o segundo que sea, o sea, que haxa máis tirón, posiblemente sí, pero bueno, tamén cada outro que acabamos de presentar, entón, es todo como moi atribado. Nos vemos a partir do seguinte semestre, que sí, eu creo que, vai o traballo como todos os anos, nos sempre vamos ter traballo, e non verán moito. Así, unha preguntiña que a veces fago, algo dos que hai por aquí, algo que che gustaría que tiveras a ilusión de facer e que non realizache aínda, algo que che gustara facer? De danza? De danza ou calquera outra cousa que a ti te apetecería na vida. Algo, unha ilusión que puideras ter por facer algo que aínda non fixeras. Volver a vivir o rural. O rural, volver á aldea, volver á aldea. Volver á aldea. Sí. Non sei a miña aldea, porque eu son de casa, eu non son home de piso.
Agora vives nun piso. Sí, eu vivo nun piso, vivo na Coruña, nun barrio das aforas, que teño monte ao lado. Sí, bueno, ali creo que era en Novo Mesoiro. Sí, lembra, sí. Teño monte ao lado e... Pero non é igual, non é igual. Comprei aí o piso e tal, pero nós temos un terreniño arteixo e a miña ilusión é irme para ali, poder plantar, poder ter o meu estudio para poder tocar, para poder ensaiar tamén ali. Bueno, pero... Eso que te lo he parado de momento. Sí, o terreno está... Bueno, pero ahora tamén igual non tens moito tempo. No, claro, eu vexo como algo a futuro. Claro. Como algo a futuro. Despois será ali o templo de Iván Villar, habrá que ir a visitarlo, a ver que anda facendo. Os do grupo virán a tocar, habrá xente sempre, como me gustan as casas con xente. Eu recordo a miña casa, meus pais sempre había xente. Claro, ti és da aldea. Eu son da aldea, serei da aldea, que levo máis anos na cidade que na aldea, pero sigo sendo aldea, considero aldea. Bueno, pero eso de alguma maneira te honra tamén, que sempre un siga vinculado ás raíces, non? Que ao final é o que somos e de onde vimos, non? Claro, non sei, é o que sentimos. Eu penso que esa escola, sabes, se siente. E eu sinto que me gustaría. Que o mellor despois volvo despois de tantos anos e eu